Don Marcelino Sánchez Somoza pode presumir de ser un dos curas máis queridos en todo Barbanza. Así quedou en evidencia este domingo cando se cumprían 25 anos dende que se oficiou sacerdote. A igrexa de Santiago de Lampón quedou pequena para acoller os centos de feligreses que quixeron participar no homenaxe ao seu párroco, do que destacan a súa entrega e humanidade. Ademais de familiares, amigos e autoridades, ata o templo desplazáronse numerosos veciños de Moaña, onde o párroco iniciaba a súa carreira, así como alumnos e mestres do Instituto número 1 de Ribeira, onde imparte clases de religión. Tamén numerosas autoridades, co alcalde de Boiro á cabeza, quixeron sumarse a esta sentida homenaxe. Rematada a misa, os asistentes desplazáronse ata o restaurante Chicolino de Boiro para desfrutar dun xantar de confraternidade. Alí, ademais de palabras de cariño e admiración, o sacerdote recibiu numerosos agasallos, entre eles unha placa en lembranza deste aniversario. Don Marcelino tomou a palabra para agradecer as mostras de afeto dos seus parroquiáns nunha data tan especial que coincidía ademais co seu 50 cumpleanos, unha dobre celebración para festexar na mellor compañía.